O baixo caudal do Miño este verán, debido ás obras do encoro de Belesar, descubriu povos e aldeas que quedaron asolagadas pola presa hai case 50 anos. Unhas imaxes que non deixaron indiferente a ninguén, e menos a un grupo de mozos que decidiron facer un documental. O obxectivo foi recabar a memoria do que supuxo o asolagamento das aldeas para os seus habitantes, onde naceron e viviron durante anos e que tiveron que abandonar por mor do embalse. Durante os meses de verán, traballaron arreo para gravar as imaxes e tamén recoller testimonios de persoas que naceron e viviron en moitos dos povos asolagados. Sí, foi un traballo moi complicado. Empezamos, bueno, a idea surxiu no mes de xuño, que foi cando quedaron os povos á vista. No mes de xuño foi cando se empezou a gravar. Despois, bueno, pois pues contactamos con unha rapaza que se chama Begoña, que foi a que nos, bueno, pues, a que nos puxo en contacto pues, con toda a xente que falamos, non? Entonces, bueno, pues, a partir de aí, vendo que pues, que, bueno, pues, que era posible poder facer algo, bueno, pues, aí nos puxemos, Luís no sonido, Cristina na producción, Humberto na imaxe, e un poquinho dirixindo así un poquinho todo, e, bueno, tamén traballando algo, pois fixámonos máis a obra e, bueno. E aí están as imaxes gravadas, a punto de empezar a cociñalas, e decir, a fase que se chama postprodución ou montaxe e de onde sairá definitivamente este documental. Pero volvamos á grabación, porque as zonas e aldeas nas que estiveron emocionaron tanto o equipo como as persoas que participaron no documental, aportando seus testimonios e que despois de moitos anos volveron o que foron as súas casas. A min impactoume moito todo, non? Eu son de Pesqueira, son de zona da Ribeira, e a min tiñame falado moitas veces da barca de Porto, de todo isto, non? Entón, unha vez que estás ali, e gacha corta todo eso, non? Entonces imaginas o pueblo con vida. E imaginaste cando estás falando con, bueno, pues, con moitos dos que falamos que viviron nos povos, non? E che falan, bueno, pues, por aquí iba eu, por ali. Entonces imaginaste a vida que podía haber todo ali, non? Entonces, bueno, pues, son sensacións moi fuertes, non? Que, bueno, pues, que eles hai momentos nos que realmente pues, se emocionan. E ti, pois, que non viviches ali, pero, bueno, enseguida te trasladas a ese momento, non? E imagínalo, a túa maneira, e, bueno, tamén te emocionas, non? Porque, bueno, eu penso que para a xente que pode volver ali, que, bueno, pois, que é algo, como dicían eles, non sei, algo que non se volve a repetir, entonces que era moi bonito poder chegar ali a tocar o teu povo, non? Povos e lugares como a Videira, Porto, Castro Candaz, Santa Marta, Samugueira ou Porto Meña, entre outros. E moitas vivenzas que contan por primeira vez as persoas que habitaron estes lugares. Será parte deste documental que, polo de agora, aínda non foi bautizado, pero que todos esperamos ver con impaciencia. A finalidade é pois, poder transmitir o que nos sentimos, non? Cando estuvemos gravando. Eso vai ser difícil. E, bueno, mentre non consigamos, pois non vai estar acabado. Entonces, todo depende un poquinho de os áxiles que andemos nós, porque, bueno, os testimonios están, as imaxes están, pero, bueno, ahora tamén está a nosa responsabilidade de facelo ben. Un documento audiovisual que, se todo segue o seu curso, poderase ver no verán. Un proxecto que contou coa colaboración da Asociación Educativo Cultural Airoa Comunicación e con Tele20 Chantada Comunicación. Un proxecto do que xa se pode seguir a súa evolución e participar, ben con comentarios ou aportando cousas que teñan que ver co tema, no blog coaauopescozo.com.